Ola, que tal? Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe veño vos a falar da erva luisa, de como coidala, de como tratala, de como podala, de como jardala para tela para todo o ano. Dios, que ben cheira! Benvidas á miña horta. A erva luisa é unha desas que podemos tratar como imprescindibles nunha horta, porque aparte do seu agradabilísimo, non sei como se di, que ten un aroma moi agradable. Aroma. Porque aparte de ter un aroma moi agradable, é unha planta que pode ser utilizada en moitos campos, tanto para consumo como para utilizar de insecticida, de repelente, tamén de atrayente de outros insectos beneficiosos e remedios para axudarnos a coidarnos. É unha planta perenne que, se o inverno non lle é moi agresivo ni moi fuerte, con unhas temperaturas moi baixas e non fai neve, pode aguantar dun ano para outro. E se a vamos podando axeitadamente, podemos facer dela unha especie de arbolito. Claro está que se a deixamos crecer vai a ser máis ben un tipo arbusto, pero bueno, vai a depender de como che guste a ti tela e do espacio que teñas, porque se a deixamos ser arbustiva vai a ocupar moito máis que se facemos un arbolito. O aroma, o cheiriño que ten a erva luisa dá como unha sensación de alegría e de benestar, porque ten un olor moi suave, moi sutil, a cítricos, como se fora a limón, a limonado. É tan agradable o aroma que dá a sensación como de paz, de tranquilidade. Tamén é relajante, tanto polo seu aroma como para tomala en infusións. É unha planta a que non lle fan falta moitos coidados, digamos, complicados, non? Que nos vai a resultar difícil sacala adiante, non, porque ela sola se coida. Pero hai que ter en conta que o terreno no que estea non estea moi duro, que sea un terreno solto. Hai que ajuala bastante, o sea, non pode estar sin agua, porque senón as follas son moi pequeniñas. Mirade o tamaño destas follas de erva luisa, ten como uns 12 centímetros ben. Este tamaño quere dicir que a planta está sana, é que está ben. Aparte que se non a regamos a menudo, que o sustrato estea húmedo sempre, pero nunca encharcado, que se é unha planta que non ten agua, que carece de agua e pasa sede ou pasa fame por culpa de que non ten fertilizantes, o que vai a facer é que vai a ser unha planta enferma e vai vos a coller oídio. O oídio é, recordade, o que máis se ve, por exemplo, neste tipo de plantas, nas curcubitáceas, que teño aquí os calabasíns, que é como ese polvillo blanco, como se foran redondeles, círculos blancos, que o que fan é debilitar a planta talmente e sécana. Entón, canto máis fuerte e sana estea unha planta, pero isto todas, vai a ser máis resistente aos hongos. Entón, hai que fertilizala, pois, 3 veces ao ano polo menos, en cada estación, e darlle unha boa poda no otoño ou no inverno. Xa vai a depender do tipo de clima que faga na túa zona, porque non se pode, por exemplo, podar cando fai demasiado calor. Bueno, como calquera outra planta. Pode estar florecendo durante todo o verán e incluso durante o otoño, dependendo do clima que teñas na túa zona. Necesita moito calor para estar empezando a florecer. Esta daqui, mira, este tallo floral xa floreceu, o sea, xa as flores xa secaron incluso, pero este... Vou a quitar, porque non sei se movedes ben. Este ainda está empezando agora a querer abrir as flores. Leva florecendo desde fai un mes máis ou menos, todo o mes de agosto, pero agora vai a botar florecendo tamén en setiembre e incluso en outubro. E isto temos que ter en conta para cando a queiramos recoller, porque é cando máis esencia ten, cando máis perfume vai a ter, cando está querendo florear ou cando está floreada.
Recordo vos que tanto as flores como as follas pódense consumir, o sea, as flores é unha pasada, máis ben para aromatizar, pois ensaladas, galletas ou incluso para adobar carnes, que sean así como de olor fuerte, non? Carnes de casa ou así, e incluso tamén para facer infusións, o sea, que cando está a erva luisa con flores ou querendo botar os tallos florales é cando máis concentrado vai a ter o seu aroma nas follas para recoller. E por que a temos que recoller? Porque realmente esta planta, si tes un inverno que non sexa moi frío con temperaturas por debaixo dos, non sei, dos 5 grados ou así, e se non neva, se non hai demasiadas heladas, podes ter a erva luisa con follas durante todo o ano. Eu teño a con follas durante todo o ano. Pero entonces, para que a queremos recoller? Pois mirade, a erva luisa non só se utiliza para infusións, tamén se pode utilizar para adobar carnes, para comela cruda, para facer como maceracións de carne ou incluso para botarlla ás comidas. Para infusións pois daría igual, e para facer outro tipo de cousas daría igual. Pero se a queremos usar en comidas, mellor en verde. Entonces, estas follas pódense meter nunha bolsiña de congelación e vámola a ter congelada todo o ano para usar en comidas, porque teñen moitísimo máis aroma. E se vives en unha zona donde neva no inverno e a prove da planta incluso pode chegar a morrer, é unha boa maneira de conservación. Unha boa non, é a única. Se queres conservar as follas verdes con todo o seu aroma para todo o inverno e toda a primavera hasta que volva a rebrotar a planta ou que plantes outra, a mellor maneira é congelala, aproveitando que hai que podar unha para darlle forma, porque senón váisenos de madre, sería moi grande, ocuparíanos moito sitio. E outra para que non perda forza no inverno, mantendo vivas todas as ramas que bota, porque son moitas. Entón, aproveitando que a vou a podar, eu voulle a recoller as follas para gardalas en seco. Eu non a vou a congelar, porque sempre teño erva, o sea, follas verdes, calquera día do ano, veño á horta e collo as frescas. Isto para congelalas só sería se na túa zona fai demasiado frío e as queres ter durante todo o inverno, para botarlle a comida. E agora vou vos a dar así por encima uns pouquiños remedios caseiros de pa que se pode utilizar a erva luisa. Farei un vídeo de cada cousa, pero tempo a tempo. Non me tusigedes, porque teño en tareas pendientes moitísimos vídeos, unha lista de vídeos interminables, pero o meu canal aínda ten un pouquiño tempo. Entón, tempo a tempo. Pero vou vos a dar os remedios así por encima. É unha planta que axuda a fortalecer moito o pelo, o cuero cabelludo, cando tes o pelo débil, debilitado, cas puntiñas abertas, ou cando tes moito sebo no pelo, cando tes exceso de grasa, axuda moitísimo. Hai que facer un tipo de infusión e un preparado e botalo. Polo seu cheiro, como parecido á citronela, que é, digamos, que o repelente máis usado e común para repeler insectos, pois isto tamén o vai a facer. A erva luisa é un repelente de insectos, de moitísimos insectos. Hai que facer un insecticida caseiro e tamén vale para repeler insectos, o sea, que nos axuda tamén na nosa horta co control de plagas de algúns insectos. É unha planta relajante, tanto polo seu aroma, porque incita a relajación, porque é un aroma moi suave, como tomando en infusión, porque é relajante, antiestrés, e vai nos a axudar como a dormir, a descansar mellor, a conciliar o sono. E como é relajante, tamén nos vai a axudar en épocas de moito estrés. Tomar unha infusión de erva luisa vai nos a axudar. Pero bueno, moito ollo, porque como todas as plantas que se utilizan para axudarnos no noso benestar cotián, ten beneficios, pero tamén pode ter contraindicacións. E isto vai a depender de cada persona. Pode haber incluso personas que sexan alérgicas á erva luisa. Si ves que cando a tomas che falta o alento, che hincha a garganta, che pica a lenco ou algo así, non a poderías tomar. E hai persoas que incluso non saben que son alérgicas e séntalle mal, porque un dos beneficios tamén da erva luisa é que é digestiva. Parecido á manzanilla, pero é como calmante, porque é antiinflamatoria. Entón, axudaríanos a reducir os gases, axudaríanos con digestións pesadas, por exemplo, pero non lle senta ben a todo o mundo. Hai a xente a quen non lle senta ben. Entón,
tomar unha infusión de erva luísa como tomar unha infusión de calquera outra cousa, aínda que sexa manzanilla, mirade o que vos digo, pode haber xente a que lle sente mal. Unha infusión non che vai a facer nada, pero se o vas a tomar como un remedio, como máis acotío, máis diario, máis continuo, e queres tomar unha infusión para tratar como remedio algunha doencia que tes que asegurar de que non che faga daño. Unha cousa é tomar unha infusión de vez en cando. E outra cousa é dicir, pois vou a facer este remedio, vou a tomar durante 15 días. 3 tazas de erva luísa durante 15 días. Tes que valorar como che senta ou incluso consultalo con un médico. Embarazadas en estado de lactancia non é aconsellable tomala a diario, pero axuda a combatir o mal alento. Despois de lavar ben os dentes, masticar unha erva, unha folla de erva luísa durante uns minutos e despois escupila, aparte de que che deixa un sabor como a limón, axuda a combatir as bacterias que quedan nos dentes. Vaiche a deixar, aparte do aroma que ten, o amargor típico de unha folla fresca. E iso sí que xa non é para todos os paladares, é para quen nos gusta todo, que somos de bo dente. E agora vamos lá a podar para enseñarvos como gardala, como secala para que conserve todos os seus aromas e o máximo posible de propiedades. Podedes ir dando a forma que máis vos guste, pero se queredes que vos cresa un tronco así gordo, sempre tendes que acabar quitándolle os brotiños novos que lle salen. Xusto así a carón. Esas dúas ramas, por exemplo, que eran moi gordas, pero viñanme po camiño, entonces tú viñas que quitar. Vamos a jardala. Hai xente que ao recollela que a colga así boca abaixo e deixa a secar. Para min non é unha boa práctica e vou vos a dicir por qué. Mirade, esta que foi das primeiras que recollín non leva ni un cuarto de hora collida e mirade como está. Fofa. A ver, tamén dependendo para que sexa. Se queres facer, infusionalas para usalas para outros remedios do corpo, non? Para o pelo, para o corpo, para a piel, non importa porque podes poñer a ferver todo o cacho así. O sea, non tens que quitarlle as follas, podes incluso poñelo ca parte do tallo a ferver. Pero se o que queremos conservar son as follas, é moito máis fácil quitarlas do tronco cando están recién apañadas. Vou vos explicar, vou vos enseñar como se quitan, que non leva nin medio segundo. Collemos así a rama toda e poñemos a man e tiramos para baixo. Magia. É rápido, é eficaz, é ordenado porque quedan as folliñas todas ordenadiñas, é moito máis fácil despois para poñelas a secar, que todas son ventajas. É que tiñavos que enseñar o truco, porque eu sei que hai moita xente que colga os ramos boca abaixo, pero depois para quitarlle as follas de órbita que botar un par de horas para quitalas. Mirade que rápido acabo con toda esa capañín. E agora imos a falar sobre a súa conservación axeitada. Se a queredes congelar, directamente estas folliñas así como están verdes dentro dunha bolsa e ao congelador, e aguantan vos anos no congelador. Se o que queredes é secalas para telas para todo o ano, para facer pois emplastes, infusións ou para facer remedios naturales tanto para o corpo como para a vosa horta, nunca lle pode dar o sol. Esa é a clave. Recollela no momento axeitado e para secala que non lle dea o sol. Tanto se a colgades nas ramas boca abaixo como se facedes este método, para secalas nunca lle debe dar o sol, porque é moi delicada. Todas as plantas olorosas que recollemos así para jardar son moi delicadas. Tan pronto como as quitamos da planta,
xa empezan a mermar, xa empezan como a arrucharse, a secar. Entón, non é necesario que lle dé o sol, porque o sol vai a facer que evaporen moi rápido a agua. Iso vai a facer que as follas teñan menos aroma á hora de consumilas. Entón, en sol directo, nunca. A parte, se as poñemos en sol directo, por exemplo, que sei, nunha solaina dunha ventana ou así, e ao mediodía lle dá o sol directo, posiblemente esas follas se queimen. Entón se perderon a mitad da esencia que queremos conservar. Sempre á sombra que secan enseguida. Bastaría con estirar un pañiño, así, que estea limpiño, e poñer as follas estiradas, así. En este momento damoslle un repasiño. Se encontramos algunha folla que estea negra, que estea comida ou que estea arrujada por un bichiño ou así, estas follas vellas vamos a sair quitando e estas desbotámolas. Recordade xa coidalas desde que as collemos hasta que as traemos para o sitio onde as vamos a secar. O sea, non as metades en caldeiros de plástico, en capachos, en bolsas de plástico. Por qué? Porque se as metemos na bolsa por moi pouco tempo que estean, van a coller vaho, van a coller humedad. E esas follas vai a costar un pouquiño máis secalas. A outra recomendación sería que as apañárades sempre ao mediodía, na intensidade do calor, porque é cando a planta vai a estar máis seca, porque a primeira hora pode estar húmeda do rocío da noite e a última hora da tarde pode lle pasar o mismo. Como a recollemos a finales de agosto, setembro ou outubro, mellor ao mediodía, un día que quente o sol, e o xeito de apañalas e acarresalas sería con algo que deixe pasar totalmente o aire e a poder ser de material natural, o sea, un cesto de corres ou un cestiño destes feitos con corda. En todo caso, o único plástico recomendable sería así, unha caixa que estea totalmente furada por todos os lados. Ainda que os parece moi pouquiño tempo, se o metemos en unha cousa así, de plástico que está totalmente pechado, vais a humedecer, as follas vanse a humedecer, vamos a chegar á casa húmedas. E despois vades a querer jardalas, e pode ser que vos collan vaho, humedad, que vos collan hongos incluso cando xa están secas. Así que vamos a prevenilo. Dios mío, e diredes vos, que pesada esta rapaza con todo, xa non lo dixo na horta, pero bueno, quería volo repetir, porque non quero que se cometa ese error, porque ese sí que é un fracaso casi seguro de que non se quen dan as follas. Exige, xa non lo dixeste, cala a boca, pois vai ao seguinte paso, vamos ao seguinte paso. E agora, en unha esquiniña da encimera, ou así nunha esquina da mesa, se non vos molesta durante polo menos 2 días ou 3, o que lle leve secar, pois con deixala así xa estaría. O único importante é que non lle dea o sol directo, o trapiño millor, se pode ser blanco, pois eso, moito mellor, canto máis clariño mellor, porque depois dámonos conta tamén da cantidad de cousas, bichiños ou algún lixiño que poida caerlle, e entón xa poden quedar aquí. Aínda que unha vez que están secas tamén as podemos peneirar para que lle caia se ten algún bichiño pequeniño ou así. Outra cousa que me acaba de acordar, as ervas aromáticas non se lavan, o sea, tendes que procurar que na vosa horta non botarlle sulfatos, nin químicos, nin setas, nin cousas desas. O sea, donde teñades as aromáticas que ides a consumir, non lle botedes venenos, porque lavalas agora sería un error, porque van a absorber agua, van a quedar húmedas. A folla, sobre todo esta da erva luisa, é como dentada. Se lle pasamos así a man, notamos que é áspera, e se lle pasamos para baixo, é como un velcro. Ten como se foran peliños todos así arriba, o sea que nos costa traballo. Se tuviéramos a piel moi delicada, igual se nos clavaban incluso eses peliños, non? Entón, se lavamos isto, o que vamos a conseguir é humedecela tanto, que non vamos a ser capaces despois a que nos seque. Ou vamos a ter que esforzarnos moito máis porque estea seca para que se manteña ben todo o ano. Así que non se lava. E xa unha vez que están secas é cando as podemos jardar, cando as podemos almacenar. A min gustame moito jardalas mellor en caixiñas de madeira que teñan moita aireación por todos os lados, por arriba, por abaixo, pola tapa, polas esquinas e polos lados.
Eu aquí teño a grandísima suerte de contar cunhas amistades que traballan a madeira, sempre madeira sostible, de talas sostibles, e que se chaman Red Galicia. Fan cousas artesanales, son moi respetuosos co medio ambiente, e este tipo de caixiñas que eles fanlle chamar caixas hórreo, pódense apilar unhas encima das outras. Vou voles a enseñar, claro. Este tipo de caixiñas para gardar sementes ou así, mirade, nesta teño, pois eso, sempre sin agardar tomate e cousas así. Bueno, pois aquí, sempre en papel, eu nunca uso plástico para gardar sementes, nin follas, nin nada deso, canto menos plástico mellor, porque o plástico sempre tende a coller humedades. A min, así, en caixiñas de madeira, resultame moito máis, non sei, ecológico, respetuoso con todo, con o medio ambiente, é mellor para as ervas secas e máis para as sementes. E teño aquí, entón, isto é infinito, poderías poñer caixas infinitas. Mirade como queda a erva luisa, seca, seca, crujiente, ten que quedar, escoitado. Así de crujiente. E aquí teño mezclada melisa, erva luisa e manzanilla, da miña horta. Este é... Ai, que ben a resende! Xa vou ter que facer unha infusión. Se non, pois en caixas de cartón, pero sempre furadas, tamén se conserva moi ben. E outra opción sería gardalo en botes de cristal. Os botes de cristal teñen que pechar. Cañeira na cociña. Bueno, pois iso, que teñen que pechar así ben, pero se ides a gardar en cristal tendes vos que asegurar ao 100% que as follas están completamente secas, que fan ruido, o sea, completamente deshidratadas, porque senón o cristal, ao estar pechado, se hai unha gota de humedad, aí vai a crear hongo, e se cría como un hongo, pois o que vai a facer é que se bote a perder as follas de todo o ano. E a diferencia no seu sabor sí que se nota un pouco, bueno, bastante, pero como calquera outra erva. Cando é fresca, ten todo o seu sabor como a limonado. E cando é seca, colle uns matices como máis amadeirados, pero sigue tendo igualmente o sabor a erva luisa. Unha cousiña, antes de que se me olvide, porque se me olviden todos os vídeos, non é algo que me acorde así, acórdame ao final do vídeo. E pois non ten sentido, porque moitas de vós xa non chegades nin a mirar este cacho de vídeo, non chegades nunca ao final. E vou volas a probar en directo, o sea que deberíades de quedar hasta ao final. Bueno, o que vos quería dicir, que para min é de moitísima axuda para o meu canal, para que vaia ben, para poder seguir facéndovos contenido. A mí gustaríame que o meu canal funcionara un pouquiño mellor, que vai indo ben, pero algo lento. Entón, se aínda non estás suscrita, estaría moi ben que te suscribiras, non costa nada, é totalmente gratuito, suscríbete ao canal. Se che gusta este vídeo, dalle ao like e depois compárteo co mundo enteiro para axudarme a espallar os meus vídeos e así poder chegar a máis xente. Porque a mellor maneira de que funcione un negocio é o boca a boca, xa o sabedes. E aquí, no canal digital, é máis no mundo real, digamos. O boca a boca é o que mellor funciona. E agora vou a probar ambas infusións. Primeiro, a das follas secas. Que está moi rica, pero, como vos digo, ten ese sabor como un pouquiño amadeirado. E agora vamos cas follas secas. Faltalle ese sabor como amadeirado, como seco, e gana a intensidade do sabor dese como a limón. Non amarga para nada, ou non debería amargar ni unha ni outra. Se amarga porque deixade as follas moito tempo na agua, con un par de minutos chégalle, pero bueno, de sobra.
E se vos resulta aínda así amarga, o que podedes facer sempre é endulzala. Pois con azúcar, con mel ou con panela ou cal sexa o voso endulzante preferido. E nada máis, non teño moito máis que contarvos sobre a erva luísa. Bueno, sí que teño que facer con esta infusión, aparte de tomala para que sea beneficiosa para o corpo por dentro. Pero esos serán outros vídeos, porque senón este sería moi largo. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.